Segue a preocupación no sector marisqueiro pola situación que atravesan as rías galegas. Dende Muros alertan da caída da produción e aseguran que o marisco non pasa polo seu mellor momento tras meses de riadas. O marisqueo vive unha das etapas máis complicadas dos últimos anos en boa parte de Galicia. As fortes choivas e a chegada continua de auga doce ás rías afectaron de cheo a produción marisqueira, especialmente nas zonas interiores. Pero dende o sector cren que hai máis factores detrás desta situación e apuntan tamén a posibles problemas relacionados co saneamento e cos cambios ambientais. O marisqueo en xeral ahora mesmo está sendo bastante mala en toda Galicia, sin dudas, unhas rías máis que outras, afectou moitísimo a agua dulce, aparte de que eu creo que hai outros factores máis que tamén influyen, non se lle pode botar seguramente todo ao cambio climático, que sí está aí, pero o cambio climático existiu sempre, agora posiblemente vai un pouco máis acelerado, pero está aí, estuvo sempre. E bueno, hai outros factores, non sei os que, ao mellor tamén o saneamento das rías, hai outros que a verdade que o marisco non está pasando pola súa mellor situación, desde logo. A situación é tan complicada que en moitas zonas prácticamente non hai actividade marisqueira nestes momentos. Na ría de Muros e Noia, a maior parte dos profesionais permanecen á espera da evolución do marisco antes de retomar o traballo. Ahora mesmo, en toda Galicia, eu creo que hai moi poucos sitios que vayan a mariscar. Aquí na nosa ría, desde logo, nadie vai a mariscar. En Muros confían en poder iniciar a campaña a comezos de xuño, aínda que recoñecen que o estado do marisco segue lonxe do ideal. A menor incidencia das riadas respecto de outras rías dá certa esperanza ao sector. Aquí na ría, o que é Noia, a cofradía de Noia, ali que ten os seus, que é onde máis marisco vai, non se sabe ainda se abrirán ou non en outubro. Aquí nós en Muros pensamos abrir desde logo primeiros de junio, como sempre. Aquí non nos afectou tantas riadas, ainda que, despois de todo o que acabo de dicir, pois o marisco non está nas súas mellores situacións, non está engordo, non engorda, algo pasa nas aguas, que nas calidades das aguas ou o que sea, que a verdade que non está, pero bueno, aquí non nos afectou tantas aguas dulces como nas rías interiores, que é onde máis coñen dos ríos. A pesar da incerteza, os profesionais do mar manteñen a esperanza de que a situación mellore nos próximos meses e permita recuperar parte da actividade. Xa digo, nunhas rías mellor que noutras, nunhas que lle morreu ao 80 ou 90%, por moito que mellore nunca vai a mellorar moito. Pero bueno, a ver se pon algo ben, para que polo menos a xente que vive deso, pois poda ir a mariscar, se non gana máis, pois gana un pouco menos, pero bueno, que teña un pouco para darlle de comer aos fillos e un pouco sobrevivir. O sector marisqueiro afronta agora semanas decisivas para comprobar se as rías conseguen recuperarse e se a campaña de verán pode aliviar a difícil situación económica ca que viven moitas familias do mar.